civil centrábase en ir detrás daqueles escapados que tiñan un maior mando e que dirixían sobre os outros. No caso de Monfero, intentaban pillar sempre a Riqueche, o dirixente da cuarta agrupación. En cambio, no Concello de Aranga e no de Oza dos Ríos, centrábase en ir detrás do Coucellas, un dos escapados máis coñecidos desta época. Sabemos que o Coucellas, se non lembro mal, tivo un encontronazo co tataravó de Xiana, do que ela vos contará esa historia. O Coucellas era un escapado natural de Mesía, que participou na quinta agrupación guerrilleira, ata a súa aniquilación en 1948. Despois, empezou a formar parte do grupo da cuarta agrupación, pero pouco antes da caída de Pazos abandonou. En 1952 capturou na Garda Civil en Oza dos Ríos, mentre estaba nun río, afeitándose e aseándose para acudir a unha cerimonia. En xullo dese mesmo ano foi executada na cárcere da Coruña. Durante un par de anos, entre 1947 e 1949, percorreu a contíos montes de Ixó e sobre todo Arán, onde temos moitas anécdotas de sucesos relacionados con el e a cuadrilla de homes que dirixía. E vou contar unha historia que lle pasou ao meu tataravó Manuel Marolla Rivera, en Monfero. Viña da feira de Momán, no concello de Xermar, que hoxe en día, como no pasado, celebra-se o terceiro domingo de cada mes. Allí fora vender unha vaca pola que lle pagaron moitos cartos, que levaban metidos na carteira, a súa vez guardada no peto da camisa. Por esa razón andaba con medo de que o Coucellas o parase polo camiño, pois moitos veciños tiñan noticia de que andaba pola zona. Cando chegou á altura do Batán, moi próximo á súa casa en Baxestoso, tivo moito medo. Ali había varios muiños como o de Casabella, o muiño de Ana ou o do Ferreiro, onde se escondían os escapados. Ao atravesar a zona, escoitou como alguén dicía «Mans arriba». Manuel levantou as mans e se desbloquearía e levou a carteira a unha toxeira. Efectivamente, era o Coucellas, pero ele, por sorte, non mira como tirar a carteira. O Coucellas achegouse a Manuel para cachalo e ver se levaba algo de efectivo. Como non lle topou nada, preguntoulle polos cartos e díxolle que lle roubaran a carteira na feira. O Coucellas deixou marchar xa que non levaba nada en riba. Ao día seguinte, Manuel volveu ao sitio para recuperar a carteira que tiña na toxeira. O Coucellas non a topara e ali seguía. O Coucellas tamén pasou algunha vez polo bar de Mariano Valgueito de Estiñeiro e varias veces pola casa do seu irmán en Ixó. Así mesmo, nunha ocasión, un veciño de Lagares, chamado Amador, viña no bus e baixouse en Santa Xía para facer unhas compras na taberna da Bouza, sen contar que ali atopouse cos escapados e viveu un gran apuro, xa que pretendían matar. O Coucellas intercedeu por este home e non deixou que os seus compañeiros o mataran, pois moitas veces ele axudaba os veciños máis pobres. Ao Coucellas, como ben dixo a miña compañera Cristiana, non foron capaces de capturarlo nin en Monfero nin en Aranga. Foi capturado en Mesía, unha parroquia do Concello de Procesús. Sabemos que ele andiu moito polo Concello de Aranga, concello da nosa comarca con o maior número de fosas comuns. Que o Concello de Aranga seña da nova comarca con o maior número de fosas comuns débese en parte a que nel estaba a Ponte da Castellana, un lugar moi utilizado polos gardas para realizar estes fusilamentos durante estes anos. Os gardas escollían a Ponte de Aranga porque aportaballes facilidades á hora de desfacerse os cadáveres e de exercer esa autoridade que eles querían impoñéndose medo aos vecinos. Unha das facilidades que iso otorgaba era que colocaban aos escapados mirando cara ao río e dabanlles un tiro de morte, facendo que os cadáveres caeran directamente no río. Un problema que eles non contaban e que axudaría a que Aranga fora o concello con maior número de fosas comuns é que o río facía un pequeno remuíño no seu curso cara ao mar, facendo que estes cadáveres non puderan continuar con este camiño e quedaran apartados ás beiras do río. En canto a que utilizaban a ponte para aterrorizar os veciños, unha das causas era que cando facían estes fusilamentos, como ben dixo Pablo na presentación, o río baixaba teñido de vermello en relación á sangue destes fusilados. Tamén aproveitaban que a ponte estaba situada nun val e aproveitando ese eco, cada vez que eles facían os disparos dos fusilamentos, escuitábase en todos os concellos da redonda impartindo este medo aos veciños.
Así que ahora deixo-vos co meu compañeiro Nuno que vos explicará o porqué Aranga é o concello con máis fosas comuns e explicará detalladamente cales están situadas neles e nos demás concellos. Efectivamente, en Aranga hai dúas fosas comuns exhumadas, que son a que estaba no exterior do cemiterio da igrexa de San Vicente de Fervenzas, onde se atoparon 15 corpos, 3 deles resultados dos sucesos de Milreu, que posteriormente xa tamén vos falará sobre eles, e a outra, tamén estudada e exhumada, sería a que estaba no exterior do cemiterio da igrexa de Vilarraso, unha das máis grandes de Galicia, donde se atoparon 29 corpos, e entre eles a famosa mestra Mercedes Romero Abella. Ela tiña o seu fogar e exercía a súa profesión na Coruña e, bueno, mataron o marido por pertencer a movimentos sindicalistas, por lo que ela intentou conseguir un pase de barco para escapar ao estranxeiro. Mentre estaba neste proceso, os gardas civis interceptaron na súa casa e levaron ata a Ponte de Castellano para fusilarla, entre outras cousas. Finalmente, en Aranga, temos a posibilidade da existencia dunha terceira fosa, sen estudar e sen excavar, que estaría no exterior do cemiterio da igrexa de San Paio. Porén, non temos a certeza, pois só temos unha testemunha que nos contraste esta información. Nos outros concellos investigados tamén temos outras fosas comuns. Para o caso de Vilar Maior, temos a fosa común de Grandal, onde se atoparon 5 corpos en distintos estados de descomposición. Nesta, só se puderon identificar 2 corpos debido ás perdas de follas de definición destes anos. E para o que saben Fero, a fosa máis coñecida é a do Mosteiro, onde se enterraron os 7 guerrilleiros fusilados na batalla de Pazos, que posteriormente vos falarán sobre ella. E, ademais dos estudos realizados esta foxa e os estudos realizados aos corpos que se toparon, tamén temos como a constancia de que existen unhas fotografías feitas polos gardas civis dos escapados recén fusilados, pero que non nos quixeron dar porque consideraron que non eran aptas para a nosa idade e porque o que amosaban eran imaxes moi fortes e incluso chegando a ser macabras. Para rematar, tamén sabemos da existencia de foxas que non temos perfectamente localizadas. Como ben dixo a nosa compañeira Sara, o pandeiro foi enterrado nun prado de Santa Xiá, que sabemos cal é, mas non sabemos o punto concreto no que está soterrado. E tamén, por unha das últimas entrevistadas, díxonos que había un soterramento nos exteriores da igrexa de San Fiz, en Monfero, do que os veciños coñecían como un cemiterio civil, polo que pensamos que tamén puderon haber enterrados nesa zona.